El presidente de la Xunta, Alberto Núñez Feijóo, ha entregado hoy las medallas Castelao a 4 figuras representativas del espíritu gallego. Una de las medallas fue a la experta en enfermedades neurodegenerativas y neurociencia María Teresa Miras Portugal, que en su currículo lleva varios premios en el campo de la ciencia. Los miembros del primer Parlamento gallego, Xerardo Estévez y Alfredo Conde, también recibieron una medalla reconociendo su trayectoria como representantes públicos. Por último, Xosé Antonio Vilaboa, presidente de la Federación Guipuzcoana de Casas Regionales y uno de los principales difusores del Camino de Santiago, también recibió la medalla. En el discurso de entrega, el presidente de la Xunta apeló al espíritu europeo de Castelao, quien en su reconocida obra Sempre en Galicia imaginó los Estados Unidos de Europa, apelando a que Europa era el destino de Galicia y Galicia era el destino de Europa. En el discurso hizo, por ello, una referencia al Brexit y pidió que las generaciones futuras no tengan que decir que la Unión Europea fue un sueño. Atopámonos en Europa, convocados por un galardón que eleva o nome dun gran europeo para premiar 4 europeos e unha institución europea. Galicia non está en Europa, senón que é Europa. En poucos lugares, como no noso país, séntese que Europa é máis unha idea que unha xeografía. Os galegos habitamos unha idea fermosa na que se mestura o xermolo democrático de Atenas, o sentido institucional de Roma, o humanismo cristián, a devoción pola cultura de Florencia ou Venecia, o desexo explorador que parte de España e de Portugal, a ilustración que se fermenta en París, o liberalismo nado en Londres ou Edimburgo e o romanticismo de Bonn. A esa sinfonía europea, Galicia chega moitos valores, pero, sobre todo, querido arcebispo, un camiño que servirá para a iniciación do europeísmo. Nas orixe da Unión Europea, máis que un mercado común, hai un sentimento común que comparten os peregrinos de Santiago e que trascende a pluralidade das linguas. A Praza do Obradoiro é probablemente o primeiro Parlamento de Europa. Ao redor do apóstolo asínase os primeiros tratados. Desde Compostela irradiase unha fraternidade europea que crea pouco a pouco unha conciencia, unha vontade e, finalmente, unha realidade política. Alfonso Rodríguez Castelao imaxinou os Estados Unidos de Europa, no seu Sempre en Galiza. Non era doado manter unha esperanza semellante naquel tempo no que os europeos teimaban en darlle a razón a Thomas Hobbes e o seu Homo homini lupus. Pero aquel pai do galeguismo non podía concebir un futuro para a súa terra, para a nosa terra, que non estivese vencellado a Europa. Para as diferentes xeracións de galeguistas, Europa era o destino de Galicia, porque Galicia fora o destino de Europa. Somos galegos por vocación, diría Ramón Piñeiro, sintetizando un pensamento compartido. Por iso, un fito trascendental da nosa historia foi o reencontro con Europa despois dunha noite de pedra que impedía que chegase a nós a luz que xa empezaba a ter o proxecto europeo. Recuperamos a liberdade, recuperamos o autogoberno e recuperamos o noso sitio na nova Europa. E desa tripla recuperación nace o período máis fructífero deste bello país. Un país que hoxe está aquí representado por europeos, cuxa biografía é unha resposta á pregunta que se fai o pensador Amin Malouf: por que a afirmación dun ten que supoñer a negación doutro? O escritor contrapón as que chama identidades asasinas, esas outras identidades fraternas que se superpoñen
que influen e que enriquecen. Esas son as nosas. Son as do coro Cántigas da Terra, que xa no ano 1954 sente a chamada de Europa e acude á Bretaña francesa para deixar patente unha comunidade cultural. 100 anos de galeguidade contemplan un grupo que sente os primeiros aplausos por alá no ano 16 do século pasado no Teatro Rosalía de Castro da Coruña para seguir escoitando loas en Suiza, en Alemaña, en Francia ou nas terras americanas. 100 anos nos que demostraron que se pode internacionalizar a nosa cultura e tradición sen que perda a súa esencia e sen que deixe de ser propia. O xurado do Premio Grisen-Cabourg e do Premio Nacional de Literatura ou o do Premio Nadal viron na obra de Alfredo Conde Cid unha achega fundamental á moderna literatura europea. Tamén o viron os encargados de outorgar o premio do certame Miño Galaico de Guimaraes e as editoras que traducen os seus libros ao inglés, ao italiano, ao francés e ao ruso. Conde condensa na súa escritura experiencias vitais que semellan novelescas e que moitos lectores europeos adoptan como súas. Como mérito adicional, ten o de participar na non sempre grata vida pública, deixando unha pegada digna de admiración, por exemplo, coa idea e licitación do noso Centro de Arte Galego Contemporáneo. Se temos a Filippo Brunelleschi asociado a Florencia, gran parte da moderna Compostela está asociada a un arquitecto europeo chamado Xerardo Estévez Fernández. Claro que nos tempos do Florentino era máis doado modelar unha cidade, porque non existían os requisitos democráticos e o consenso cidadán. O noso arquitecto, Xerardo, faino con consenso e en democracia. O noso galardoado traslada a Santiago as modernas correntes e logra implicar, como el dixo, o goberno galego do presidente Fraga e o goberno de España do presidente González nun consorcio que sería e sigue sendo fundamental. Fundamental para protexer e rehabilitar a cidade á altura das máis importantes urbes de Europa é fundamental para lograr que se recoñecera Santiago de Compostela como cidade patrimonio da humanidade. Igual que ocorre con Alfredo Conde, Xerardo Estévez entenderá a política como un binomio de ilusión e realidade. As súas trayectorias como representantes públicos reconcílianos co verdadeiro sentido da política, que pon o servizo do país e dos intereses xerais por riba de calquera outra cousa. Unha das estudantes do Centro de Neuroquímica de Estrasburgo, no centro de Europa, é María Teresa Miras Portugal. Os receptores de nucleótidos e a súa influencia en doenzas neurodegenerativas son a súa especialidade. A súa formación cosmopolita e unha experiencia de máis de 40 anos fan dela unha autoridade internacional. Así o recoñecen o doutorado honoris causa pola Universidade Rei Juan Carlos de Madrid, a medalla Alberto Sols de Investigación Bioquímica, o Premio María Josefa Bonenburge de Investigación Científica e o Premio de Investigación Científica da Comunidade de Madrid. Xosé Antón Vilaboa Barreiro demostra que a emigración non é desarraigo, nin tampouco illamento no lugar de adopción. Preside a Federación Guipuzcoana de Casas Regionales e a enxebre e peregrina Confraría da Queimada de Euskadi.
O peine del viento, o gran símbolo europeo de Eduardo Chillida, contou coa colaboración deste enxeñeiro de Forcarei, escritor, debuxante, conferenciante e escultor. Contribuiu, por tanto, a facer mellor o lugar onde vive, pero en que iso fixera esquecer nunca que, como tantos outros emigrantes galegos polo mundo, sempre será un dos mellores embaixadores da terra que o viu nacer. Señoras e señores, acontecementos recentes alértanos de que a Unión Europea, como calquera outra obra humana, non é irreversible. A Unión Europea é un desafío aos que entenden as patrias como algo excluínte ou belicoso. Europa propónnos un patrimonio e un patriotismo cívico, razoable, amable e compatible con todos. Iso faino máis forte, pero tamén provoca a xenreira dos seus inimigos, o receo dos que senten nostalxia das nacións pechadas nas que eles poidan despregar as armas da demagoxia. A Europa que estamos construindo non é un terreo fértil para os dogmatismos. Por iso os dogmáticos, envoltos en diferentes bandeiras, senten unha inmensa ledicia diante dos problemas e dificultades que o proxecto europeo ten. Representan a Europa máis negra do pasadelo fronte a Europa máis nova da ilusión e o futuro que debemos perfeccionar todos os días. O propio Alfonso Rodríguez Castelao replicaba a certos críticos sistemáticos dicíndolles: non lles poñades chatas á obra mentras non se remata. O que pense que vai mal, que traballe nela. Hai sitio para todos. Hai sitio para todos na Galicia, hai sitio para todos en España e hai sitio para todos na Europa de hoxe. Desde esta parte esencial de Europa, desde esta Galicia, onde Europa non acaba, senón que empeza, reafirmámonos a nosa fe nun proxecto grandioso que o traballo de millóns de europeos está facendo posible. Que as xeracións futuras non teñan que dicir que a Unión Europea foi un soño. É e será unha realidade que compre cultivar e defender. Fagámolo. Señoras e señores, moitísimas gracias por acompañarnos este 28 de xuño do 16 aquí en Bonaval. Moitas grazas porque facía tempo que non, como dicen no Morrazo, se miraba tanta xente nun acto ás 1 da tarde de un día de labor. Grazas de verdade a todos os que veñen de máis lonxe. Grazas por honrarnos coa súa presenza. Reitero as grazas ao Parlamento por suspender a sesión plenaria. Agradezo a presencia das señoras e señores medallas Castelao de anos anteriores. Por suposto, volvo a felicitar as medallas do ano 16. Un ourensán alaricano, un compostelano de sempre, unha ourensán de Carballiño, un pontevedrés de Forcarei e máis de 60 coruñesas e coruñeses hoxe se dan cita aquí. Digo de coruñesas e coruñeses porque bailan, tocan e cantan alí, pero non todos son coruñeses, polo menos un é de Nogueira de Ramuín. Mais nada, moitas grazas.